Desde agosto tenemos contabilizado 10 cortes de distinta duración, pero 10 cortes que están afectando a la actividade empresarial. Ainda non recibiron ningunha comunicación oficial por parte da suministradora, pero vimos coñecer algunha destas historias empresariais. Vestímonos porque entramos nunha destas primeiras fábricas, hola Salvador, hola, prexudicadas diante dunha máquina que para vos é clave no vosso proceso de produción. Sí, este é un proceso importantísimo, é a base do noso proceso. Cando hai un microcorte, o que pasa é que para a máquina por completo, vale? Entón todo o proceso, todo o material hai que tiralo, non vale. 10 microcortes, canto perdestes directamente no proceso de produción directa en cada un desas cortes? De maneira directa, aproximadamente uns 15.000 euros por cada microparada. Produción directa, e despois aparte, se as máquinas sufren algún desperfecto, hai que cambiar variadores, e eso incrementa moito a factura. Se temos a parada, podemos incumplir cos clientes, o que eso supón que nos penalicen por retrasarnos, porque estas non avisan. De repente venche un apagón e fastídate todo, sea do mismo que sexa un domingo, que sexa un sábado, que unha noite. Vos digas, Mar, estás xusto diante dun dos elementos que máis lata vos deu nun destes apagamentos. Que ocorreu? Precisamente é o cerebro da empresa, como quen di. Nun destes saltos de corriente reventounos o SAI, que é o que alimenta o servidor de toda a empresa. De feito, quedamos varias horas tirados en mostrador con clientes esperando sin poderlle quitar contratos ese día. Como vos deixa a vos, no caso da vosa empresa, que aínda non houvese ningún tipo de resposta por parte da suministradora? A nosotros parecenos que é unha falta de respeto á xente que estamos traballando, sen ter apoio ningún. Non me parece normal que se actúe desta maneira frente a un polígono tan importante como Carballo, donde abarcamos tantas empresas e con moita produción, moitas delas. Dous casos, Pablo, das moitas empresas que están a sufrir estes, lembramos, 10 apagamentos, e vos seguides nesa falta de resposta, que é o que reclamades por parte da suministradora. Sí, fundamentalmente, tener una explicación y un horizonte de, cuándo va a parar esto. Estamos con la incertidumbre de que en cualquier momento puede suceder y, evidentemente, como hemos podido ver, está generando una serie de prejuicios económicos y comerciales y de una importancia como para saber algo y tener alguna información por parte de la suministradora.